Mire, señoría, o primeiro plantexamento no código ético da política é dicirlle a verdade á xente. O segundo plantexamento, sin ninguna dúbida, é ser conscientes da realidade na que estamos. O terceiro é non malgastar o diñeiro das familias e dos traballadores galegos. E o cuarto principio, señoría, é co escaso diñeiro que teñen as familias e os traballadores galegos, garantizar os servicios públicos esenciais en Galicia e, en segundo lugar, insistir na innovación e na competitividade da nosa economía. Esos son os principios que me levan inspirando como presidente da Xunta de Galicia e que seguirei con eles ata o final das miñas responsabilidades.